José, Rafa, boa tarde a todas e a todos. A importancia desta exposición dice moitísimo a vosa presencia aquí, unha das inauguracións de función máis numerosa de todas as que teño asistido aquí no museo e que non será obviamente a última, non? Xente, ciudadanos de Pontevedra, de todas as cidades, de todas as cores, de todas as sensibilidades, están presentes aquí nesta exposición porque efectivamente imos a ver unha parte, como dixo o presidente da Diputación, un legado que é de todos os pontevedreses, que eu tamén quero personalmente, en representación do ciudadano de Pontevedra, agradecer á familia Vázquez que o depositara onde o tiña que depositar, no Museo de Pontevedra, para que poida ser observado e visto por todos ao longo dos próximos anos. Desde logo, a saga ou a familia Vázquez, se sumamos todas as fotos do pai, do avó, do neto, e esperemos que siga o bisneto, porque sería a cuarta generación, seguro que sí, porque debe haber algún xen na familia que lle gustan as cámaras. Pois é un orgullo para todos nós que haxa unha familia desas características que está reflexando en documentos gráficos pois a historia da cidade que se construye día a día, pero que probablemente observar esas fotografías antiguas seguro que nos enchen de orgullo, nos recordan cousas a todos e forman parte xa do legado da historia de Pontevedra. Por tanto, parabéns á familia pola cesión deste arquivo, parabéns ao Museo por ter organizada esta exposición e moitas gracias a todos vos por asistir. Señoras comisarias, damas e cabaleiros, amigos todos, moitas gracias por vir. É para a miña familia e para mí unha grande delicia e unha honra poder estar hoxe neste sexto edificio do museo para inaugurar a exposición do meu avó Retratos na Rúa, fotogramas 1950-1970. Exposición que serve en grande medida para facer unha merecida homenaxe a un traballo de medio século como fotógrafo, ao servicio desta gran cidade que é Pontevedra. Todos coñecemos a faceta de Rafa fotoxornalista, que foi capaz de captar coa súa cámara os aconteceres cotiás da cidade. Todos recordamos a época gloriosa do Hai que Roelo, as festas da Peregrina, os bailes das diversas sociedades da cidade, o desgraciado incendio do teatro principal do Liceo Casino, etc. Mas nesta mostra poderán ver a un Rafa descoñecido para moitos de vostedes, moi intimista, que foi quen de ensinarnos o lado máis humano e persoal da sociedade pontevedresa, reflectida nestas 150 instantáneas que forman esta selección. Quixera aproveitar esta ocasión tamén para facer eco dunha bella e penso que é xusta reivindicación do meu avó e que a fago extensible para mí e de seguro que de todos estes compañeros meus fotógrafos que temos aquí. Non é máis que nada menos que a dignificación do noso oficio, o de fotógrafo. Profesión belísima, pero que creo que en non poucas ocasións falta o recoñecemento que se merece. Non quero falar moito máis e aburrirles, pero antes de rematar a miña intervención, quixera agradecer en primeiro lugar a don Carlos Vázquez o seu máximo interese que tivo para que esta colección Rafa Vázquez pasara a formar parte do fondo do museo, e especialmente a dúas persoas que teño a miña esquerda, que son dona Cristina Echave e dona Reis Camiña, polo seu árduo e exhaustivo traballo feito con rigor e que, sen dúbida, sobrepasa con creces as súas obrigas profesionais. Para rematar, un desexo, que esta fermosa exposición, que creo que lles vai gustar, teña continuidade no futuro con outras, xa que material hai de bondo para isto e para moito máis. O dito, parabéns ao museo e moitas grazas a todos pola súa presencia.